O citoesqueleto é unha parte imprescindible para o seu organismo. Se vostede, nas súas células, non tivera esta estrutura, carecerían da súa forma e apariencia. E, ademais, ningunha parte do seu corpo sería o que realmente é. Non vayamos máis lexos. Sin este citoesqueleto non existiría unha orde dos orgánulos. Todo sería un caos dentro das células. Os orgánulos chocarían entre sí. Os organismos xamais se poderían reproducir. E de ninguna forma teríamos tecidos, órganos ou sistemas. Porque outro aspecto do citoesqueleto é que tamén permite que as células se poidan adherir unhas a outras. Realmente é como a estrutura dunha arquitectura que lle dá forma a esa resistencia que a fai inalterable. Non se preocupe, se confía nos, isto nunca sucederá. Desde a nosa empresa Orgánulos en Garantía ofrecemos o mellor tipo de citoesqueleto do mercado. Fiable, resistente, rápido e para biólogos expertos na materia e altamente cualificados. Inmellorable. Así é todo, está equipado por un longuísimo tramado tridimensional, o cal fabricamos nas nosas industrias nacionais, cas mellores proteínas extraídas directamente das fábricas ribosómicas, as cales teñen as mellores cadeas de aminoácidos do mundo. Por outro lado, os nosos microtúbulos e microfilamentos resisten golpes superiores aos de 100 newtons, moito maior que o impacto dunha bala. Unha vez escoitada a nosa información, non espere máis, non o dude, merque o seu citoesqueleto con nós, en garantía, polo módico prezo, como ven en pantalla, de 499,99 euros, que lle cubrirá todas as células do corpo. Está falando da súa saúde e calidade de vida. Non xogue con eso. Ademais, se merca o produto antes do 20 de xaneiro, pola compra dun xogo de citoesqueletos, o segundo lle sae gratis.